entrevistando a xente moi extraordinaria. Normalmente, o mar, que o temos tan próximo, non dá segundas oportunidades. Cada vez que baixan as rochas, os percebeiros, xóganse a vida. A Jesús Outes, Meiro, ou Meiriño, como lle chama quen o coñece, abriu a cabeza no mar e tivo que camiñar quilómetros, ou quiso camiñar quilómetros, para que o curasen. Hoxe, aquel percebeiro está xubilado e descubriu unha nova paixón, a interpretación. Sí, a interpretación de actor. Esta é a súa historia. Benvido, Jesús. Boas tardes, Isabel. Como estás, Meiro ou Meiriño? Como queres que te chame? Elige o que ti che dé a gana. A ti como che gusta que te chamen? A mí normalmente Meiro, agora están reducindo, Meiri, eu que sei, agora cada un busca o nombre que máis corta e máis me favorezca para pronuncialo. Ti estás vivindo un momento moi divertido agora mesmo, verdade? Dentro do que cabe, porque imos contar a túa historia. A túa historia é bastante insólita. Dicíasme, antes de estar diante das cámaras, dicíame, claro, eu nunca fixen directos. Se levas toda a vida vivindo directo, que che ven unha onda ou unha ola e tes que apartar. Levas facendo directos toda a vida. No marco percebeiro, quero dicir. Sí, como percebeiro, sí, pero date cuenta que agora é algo máis difícil, é algo que nin esperaba nos meus mellores soños. Agora sí que estou facendo, contigo estou facendo en directo, pero a veces estou rodando, pero non, claro, non é o mesmo que estar en directo. E pois se les corrixen. Agora aquí é moi diferente. Mira, claro, que a vida dá esas oportunidades, que sempre temos un escenario diferente. Pero ti, durante moito tempo, estamos vendo as imaxes, mira, ves esas imaxes, verdade? Sí. Pois aí estamos vendo o que é o bravío. Un mar bravo, vale, que ti vas collendo confianza con el, pero el contigo non colle, non? Entón, acontece que aí estás arriscando, tens que estar moi vivo, tens que estar moi áxil, e, en definitiva, ganache esta vida durante moitísimos anos así. Sí, me ganei a vida así. O mar o comprendía, hasta que de repente, cando os partes meteorológicos de todos daban olas de 1,5 metro, e a min unha ola traicionera, que sabe Dios cantas toneladas de agua traía, me rompeu o cráneo. Mira, exactamente, a ese punto quería chegar eu. Aconteceu que un día confiouse ou non, o mar non viña como tiña que vir sempre, non? Ou como el pensaba que ia, como el calculaba, non? E ese momento, pois, o calibre non funcionou, e que foi o que che pasou? Pois que a ola era superior ao que eu vira, ao que eu imaginaba, que eu cando vin vir a ola, calculeiñe, pois, bueno, dixen 1,5 metro, sí, pero de repente se levantou con tanta forza e tanta salvajismo que me aplacou contra a pedra, porque a xente pensa que a ola me bateu contra a pedra. A ola o que fixo é estar protegido na pedra e foi estalando o cráneo. O teu cráneo? O meu cráneo, pois o do veciño non foi. Pero ti naquel momento non o sabías, que ti naquel momento sabías que tiñas dor, pero ti non sabías exactamente que alcance tiña, porque de feito, ti recibiche o golpe, mal como puideches, saíches todo ensangrentado, aínda te fuches cambiar, contanos iso, porque de verdade, el ao mellor non era tan consciente. Bueno, vamos a empezar. Eu non era consciente de que tiña o cráneo partido, de que había desfeito toda a frente, porque en realidad eu non era fractura, era, como explicalo, non encontra a palabra, estaba en cachiños, Sí. Eu resulta que, claro, eu pensei que era a sangre. Entón, eu dixen, bueno, mira, esta sangre vou a salir para a terra para salvar a miña vida, porque a gota, isto era unha animalada. Bueno, pois, eu salín para a terra, pero, bueno, eu o único que quería é chegar á residencia de Ferrol. Claro. Pero, bueno, o problema é que eu cheguei á residencia, bueno, pero o que conto é a realidade, que se eu sei que teño o cráneo desfeito, non hubiera tido valor de salir da pedra, me hubiera quedado ali, dicía, pero que me quedan? Rendido? Non, me hubiera rendido, dixo, que me quedan 10 minutos, pois, vina, os 10 minutos vou quedar mirando, e se ven outra ola, que me dea, se total eu xa estou morto. Ti pensabas que estabas moito mellor do que estabas? Non, pensaba que estaba perfecto, que solamente tiña un corte que había aquí. Mira as imaxes. Cantos puntos che deron na residencia? Pois, non, iso non foi na residencia, que a mí me mandaron para a Coruña. Claro. Os puntos deberon de ser os de ferro deben de ser 80 e algo, e depois hai uns que se transmiten aquí, Que barbaridade. que son puntos en realidad para projetar aquí.
E depois os puntos de aquí tamén, que aí tamén se deben ver perfectamente. Sí, aí xa estás un pouco máis, bueno, visible, pero aquelo impacta moitísimo, e os teus compañeiros todos, eu non sei se non teremos unhas imaxes, que os teus compañeiros todos, claro, o mar tamén é a compañía dos outros, non? Da xente que te coñece, que tamén son percebeiros, e, bueno, faláronos de ti, a ver se temos aí unhas imaxes que lles gravamos, se podemos agora, e se non, pois, en canto se poida. Temos esas imaxes, señor director? Non sei se as temos, pero, en todo caso, sí? Pois é que é super, de verdade, super interesante o que é o espírito de supervivencia das persoas, non? É dicir, as ganas de vivir. Non o fixeches por medo, non o fixeches por... Fixéchelo por ganas de sobrevivir, non? Non, de vivir, que eu sabía que me estaba desangrando. Claro. Comigo é algo que non... Porque foi chegar, encima, bueno, unha locura, cometí 1000 errores. Salín da pedra, me cambiei, saquei o traxe de rana, unha verdade, o traxe como queres chamarme, animalada, ainda pasei pola casa porque tiña percebe, eu pensei, isto non é nada, ainda vou ir a vendelo. Sí, non? Ai, mi má. Claro, había... En quente todo. Claro, vou pola carretera, me meto todo catabois. Que se me desmaio hubiera feito unha desfeita, hubiera matado a xente inocente. Que iso é o que máis me doeu, que é unha das cousas de que me arrepinto de haberlo feito, porque imagínate a carretera de Catabois que está sempre con xente. Iso hubiera un accidente, eu creo que me hubiera volto loco, porque foi chegar á residencia, o meu corpo dixo, chavalote, aquí se acabou. E depois xa non recordas nada. Claro, pero mira, ti seguiches e ao final pensas que hai como un guión invisible que quere demostrar que ti tiñas, a ti estaba te agardando algo moi especial aínda. E senón non o terías vivido, non? A ver, eu creo que agora temos aí unha imaxe, a ver, temos aí unhas imaxes que che quería ensinar, sí, hola? Temos? Sí? Eu, cando me vexo a min, supoño que o vídeo aínda non está dando, pero... Un chaval, sempre andou desde xovenciño ao mar, moi boa xente, non se pode falar outra cousa dela. Que estaba aquí antes que el mar, yo penso que lo trazo él, el mar aquí, no sé. Sí, si te sabía mando, ven por aquí y alégrate los días, si te da verdad. A ver, nos enteramos aquí nos muelles, dixeron o Meiro tuvo un accidente. Non sabíamos moi ben ao principio que iba a pasar, porque a cousa era grave. Preocupados, asustados, que un compañero que llevó un golpe gordo. Pero eu, en realidad, o que máis medo tiña era de sangrarme, que eu pensei, eu non sabía que tiña o cráneo desfeito. Tanta sangre salía que eu tiña que intentar salir deli. Eu non me lo será, que estuve para subir por arriba e se hizo hasta o hospital. Podemos decir, el tamén o di, creo que algunha vez o dixo, que tivo moita sorte. O máis importante é ganas de vivir, é ganas de disfrutar do tempo que che queda. Meiro actor de cine, ahora é un artista. Xubilado, actor, que máis lle podes pedir? Que me iba a decir a mí que de repente iba a chegar a Tenerife e que iba a haber un señor con un cartel poñendo Jesús Sontes para que de repente levarme a un hotel, non me deixan coller a maleta. Como así... Se me preguntas ahora mismo, diría que era a última persoa que eu podería pensar que se ia a dedicar a esto. Es otra categoría. Nos viene a saludar, se lo agradecemos y cuando lo veamos en los Oscars, pues súper orgullosos, ¿no? Pues este va directo para los Oscars. Pero que artista. Mira que maravilla din de ti, a xente que te coñece. É unha maravilla, falan con moitísimo agarimo e falan de que nunca poderían agardar que ti te converteres en actor, porque todo isto ven que ti partiche o cráneo, vale? Pero de repente ti veches unha oportunidade. Ti de onde ves? De onde és natural? Eu sou natural de Villajuán, en Villagarcía de Arousa. Ai, amigo, eu sou, de Villajuán. Por eso vengo de Meiriño. Claro! Porque os que vimos das Rías Baixas a provincia da Coruña nos chaman meiriños, e os que van de Coruña para Ferrol non me acorda, tamén van tendo estes insultos, isto típico.
Son alcumes. Chámalle alcumes. Alcumes. Mira, pero realmente ti agora estás estreando esta semana unha película. Unha película na que ti te estreaches como actor que todo o mundo sabía que querían a Meiriño de actor menos ti. Como foi eso? Porque a min de repente me chega un mensaje Aí ao está. móvil. Bah, eu leo o mensaje, apréndete isto, vente con nós a Oleiros, que Sí, te sí. necesitamos, non sei que. Eu digo, bueno, esta xente debe estar un pouco avariada, ala me vou. Resulta que eu collo o autobús, eu non sabía onde era Oleiros, que eu pensei que Oleiros é ainda para lá da Coruña. Collo o autobús e me vou a Coruña. Chego a Coruña e dixo, chamo, oye, mira, estou en Oleiros, queda cerca. Pero se Oleiros queda indo pasado. Ai, la madre que me parió. Mira, dame un segundo, sabes unha cousa? Que temos unhas imaxes da película que non estás contando mentira. No. Que despois dese casting pasou que foches rodar. Espera, vouche ensinar o vídeo. Adiante, vídeo. ¿Para dónde vas? ¿Cómo estás? Entera. Pues venga, ¿te vienes a pescar o qué? Eu contigo non vou a ningún sitio, entérate. Como vai arrancar si isto está seco? Pues nos quedaremos aquí tranquilos hasta que pase algo, ¿no? Cago en Dios, bloqueouse mo móvil. Dixeches algo? No. Que maravilla, pero canta verdade tes na túa cariña. É que é lóxico, os directores de casting son moi intelixentes e saben moi ben a quen teñen diante. Bueno, é que algo que vou dicir. Non podo creer que a de casting se chama Sabe, é unha basquela. Non me dou máis que 2 minutos. Os 2 minutos me di, todo resuelto. Quedo mirando para ela e dixo, pero esta muller ten unha avaría. Uá, que avaría ten? Esta ten que ir a curar. Pero foi todo moi rápido, non? Pero é que eu non pasei un casting, en realidad me chamaron, eu non fui ao casting. Me chamaron, eu fixen un casting. A min foi dicir, ven Toleiros que te queremos ver. E dixo, pero bueno, eu... Encima me pregunto, vai, vos, se vou a Oleiros me vades a pagar algo? Non, que xa van 3.000 ou 4.000 e nada, pero a ti é que temos información sobre ti. Dixo, bueno... Pero, és un artista. Entón, esta semana estreas a túa película. Sí. Meiro, estaremos atentos. E seguramente virás outro día ao programa, pero estamos encantados de que che fora tan ben. Francamente, foi unha maravilla poder entrevistarte, que agora temos que pasar a falar do tempo. O tempo é moi importante para os percebeiros, porque a ver se vou inventar palabras agora. Bueno. Porque influe moitísimo. Vale.